700.000 euros para mellorar as condicións de traballo dos profesionais do mar en Cabo de Cruz, que ata o momento non dispoñían de pantaláns para embarcacións da terceira lista. Este é o investimento das obras que veñen de iniciarse no Peirao crucense e que previsiblemente estarán rematadas en setembro. Xa leva meses traballando a empresa, unha parte da obra está facendo en terra nos talleres e a instalación dos pilotes para facer o pantalán principal, pois xa queda solamente un pilote por instalar. Por o que me comentan os representantes da empresa, en setembro contamos ter a obra terminada e eu espero que sexa así, que o tempo nos deixe traballar e que xa no inverno a xente do mar poida ter uns lugares dignos para atracar as súas embarcacións e estén máis tranquilos se aparece algún temporal. A conselleira supervisou os traballos na compañía do presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, e do alcalde de Boiro, Xoán Xosé Dieste, quen agradeceu este importante e necesario investimento que contribuirá a incrementar a seguridade dos traballadores. Pois gracias por levar adiante en estes tempos difíciles, que ainda non deixaron de ser difíciles, ainda temos que ter cuidado, ser prudentes. Esta obra é esencial e fundamental para os profesionales de Cabo de Cruz, que mellora evidentemente as súas condicións de traballo, de seguridade, higiene, todo o que ten que ver en relación xeral co seu traballo. Agora queda pendente a dotación de pantaláns para embarcacións mexilloeiras, actuación que, segundo informou a conselleira, se licitará nos próximos meses. Proxectaránse 139 prazas de amarre para barcos con eslora de entre 12 e 22 metros. Procederase tamén á instalación dun dique flotante de 5 metros de anchura na parte máis exposta da dársena. O proxecto conta cun orzamento próximo aos 7 millóns de euros.